Que mellor maneira de celebrar o Día da Lingua Nai e render homenaxe a Castelao dende a súa vila natal que presentar un certame artístico baseado no xénero das cousas creado polo ilustre Rianxeiro. Así, o que comezou como un traballo de clase e varios cursos dun grupo de alumnos do IES Félix Muriel foi tomando forma ata culminar na convocatoria da primeira edición deste concurso. En primeiro da ESO, nos coa nosa profesora que está facendo este grupo, pois tivéramos esta iniciativa xa en clase facendo unha cousa para presentar máis ben entre unha clase para facer este concurso a ese nivel. Pero realmente este ano, ao querer xuntar o Día da Lingua Nai, Castelao, pois xurdeu este concurso. Que organizamos un grupo de segundo de bacharelato en lembranza do noso veciño Castelao. Consta de presentar unha cousa que é un xénero creado por Castelao, no que se combina un pequeno fragmento de texto, unha historia, cun pequeno relato. Os traballos poderán presentarse tanto en formato presencial como digital ata o 31 de marzo. O fallo do xurado coñecerase o 17 de maio, o Día das Letras Galegas. Haberá 3 premios dotados con 300, 200 e 100 euros cada un, así como a posibilidade de conceder accessits en función da calidade das propostas. Está aberto para o alumnado da ESO, bacharelato FP, que non cumprirá aínda os 19. Pódese participar mandando a cousa tanto ao correo como entrando na web ou en físico. Tras esta primeira edición, que as súas promotoras agardan sexa un éxito, vindeiras xeracións tomarán o relevo deste certame, que nace con vocación de futuro.